esta fin de semana tamén temos outra cita tamén importante coas festas do Santiago en Castelo. Precisamente para que nos explique un poquinho cal vai a ser o programa deste ano, temos en comunicación telefónica a un integrante desta comisión, Álvaro Pérez. Que tal? Boas tardes. Que tal? Boas tardes. Bueno, coméntame, duro, imagino, non? Dura competencia coas festas do Burgo, pero como sempre en Castelo tamén tedes aí o voso público, non? Sí, ademais unha competencia sana porque creo que temos eso, públicos moi distintos e isto é unha cosa pois moito máis familiar, moito máis pequena, que ao final é a festa pequena de Castelo e xa haberá tempo para recibir aquí a moita máis xente, así que nada, contentos coa competencia do Burgo. Bueno, festa pequena, pero 3 días, non? E tamén é importante e tamén imagino que é complicado sacar adiante. Sí, en realidade son 3 días tamén porque ten que ver con que hoxe venres abre a antiga taberna Casa Rodríguez en Castelo, que é o bar do Castelo Conta, que temos xa aberto desde hoxe e ata finais de agosto. Entón, aproveitando iso, pois aproveitamos para facer toda a fin de semana xa con sesións vermú tanto sábado como domingo e unilo todo, e de feito este ano pois esta festa do Santiago xa non se fai na Polideportiva de Castelo como era habitual, sino que facemos na propia plaza no centro de Castelo e, bueno, pois un pouco por poder xuntar máis xente e estar reunidos no sitio no que sempre se reuniu a xente aquí. Por lo tanto, podemos dicir que isto é unha especie de adestramento, de calentamento, para que en agosto chegue xa o plato forte, non? Unha nova edición de Castelo Conta. Sí, exacto. Ao final, bueno, non digo que vayamos ter un mes e unha semana de festa, pero casi, porque a idea tamén é ao longo de todo o mes pois ir ampliando ese quecemento e irnos preparando para esa última semana de agosto, pero hoxe o pistoletazo de saída, bueno, con todo o que temos este fin de semana, que hoxe unha paella, pasea para os veciños, máis pensada eso. Formato pequeno, pero a que se pode chegar todo o mundo, e música durante a fin de semana. Música, verbena, hoxe con esa cena, pero tamén o sábado e o domingo hai actividade dende pola mañá. Sí, temos, bueno, mañá que o día do Santiago, pois ademais da alborada, das misas do patrón de Castelo e despois unha sesión vermú e despois, bueno, pois xa digo, e como final isto tamén xiro ao redor da propia taberna en Castelo, seguro que haberá festa toda a tarde igualmente e o domingo, pois aínda que habitualmente non facemos 3 días, pois por eso que che contaba que tamén vimos ampliar e faremos a sesión vermú tamén o domingo para despois descansar un pouco e ir retomando xa a partir da próxima fin de semana máis actividades, porque, bueno, a idea é, como xa fixemos ano pasado, que haxa programación tanto cultural como festiva durante todo o mes en Castelo, sí. Por lo tanto, este ano pois non haberá, imagino, moito descanso para vos, porque xa dende agora e ata que remate Castelo Conta, pois aí sin parar e facendo actividades. Sí, totalmente. E hai unha cita que se aproveito para anunciala, ainda que está tamén xa nas redes e na web do Castelo Conta, que o 12 de agosto, día de eclipse, no que tamén temos unha actividade especial aquí en Castelo. Bueno, estamos preparando unha zona onde se ve a perfección e será a próxima cita un pouco máis ao grande xa, pero bueno, preparándonos para iso, que seguro que tamén vai ser un día especial. Bueno, pois se lle parece, antes dese día 12 falamos de novo e nos contas alguna cousiña máis. Genial, pois moitas gracias. Álvaro, como sempre, moitísimas gracias por atendernos. Grazas a vos. Un saúdo.